gobernos do Estado e de Galicia levan xa 5 anos recortando brutalmente os salarios dos docentes e tamén tirando por terra os acordos que Comisións Obreiras conseguiran, como foron o das pagas extras completas ou o da homologación retributiva co resto dos docentes do Estado. Os compañeiros e compañeiras de Comisións Obreiras comprometémonos a seguir traballando para reverter esta situación e para que se apliquen e melloren os acordos acadados. O noso objetivo é recuperar o poder adquisitivo perdido, así como o 100% das retribucións en situación de baixa por incapacidade temporal. Os profesores e o resto dos empregados e empregadas públicos non podemos ser os que paguemos a nefasta xestión destes gobernos. Co teu apoio, seguiremos tendo forza para acadar estas melloras. Está nas túas mans.